boa, pola parte que che corresponde por ese premio que ven de recibir precisamente a Paisaxe que sabe, que ven de gañar o Premio Gourmet Turismo Gastronómico a mellor campaña de turismo enogastronómico de 2026 a nivel nacional. Bueno, moitas grazas. Eu creo que é un premio que recollemos como administración pública, pero que compartimos gostosamente cos que realmente son os depositarios do traballo que se fai en algo que non é unha campaña, o que realmente a Paisaxe que sabe é unha forma de vida. Nós o que trasladamos é a diferentes eventos do Estado, pero realmente é como vive a xente en esta provincia, afortunadamente, non? Certamente, concordo. Falando de gastronomía, hai anos a gastronomía era un atractivo máis de Galicia, pero hoxe en día podemos decir que é un activo internacional. Que cambiou nestes anos para chegar a este potencial? Bueno, antes decía o director da Agencia de Turismo de Galicia que aquí hai un traballo sostido que está dando froitos. Eu creo que na enogastronomía tamén. Eu creo que hai anos, algúns levamos moito tempo, a mellor demasiado en temas de turismo. No 2004, cando falábamos de gastronomía en Galicia, o que falábamos é de que aquí se comía ben, exactamente iso, pero a veces o que representaba é que se comía moita cantidade de comida, con un sabor, porque temos un produto dunha calidade excepcional, sin discusión, pero eu creo que en estes anos realmente pasamos de ser un territorio onde se come ben a un territorio gastronómico. Eu creo que, sobre todo, grazas a dúas cousas. Primeiro, o talento nos fogóns. Eu creo que temos unha xeración de cociñeiros e cociñeiras que ao longo destes 3 lustros, ou últimos 3 lustros, souberon dar ese salto de sin perder a esencia nin o sabor tradicional da nosa cociña. Bueno, reconvertiron todo iso en algo que é algo máis, que é a gastronomía, e logo, sobre todo, en algo que para nós é importante, non? Que é conservar esa maneira tradicional de asentarnos no territorio, o que decíamos co premio, non? É de seguir conservando esa esencia do que é a nosa cultura a hora de producir alimentos. Manter uns alimentos de primeira calidade a nivel internacional. Esa marca Galicia Calidade é unha marca contrastada que fala tamén do territorio, e conseguir que todo iso chegue despois ás nosas mesas e co talento dos chefs e das chefs galegos e galegas, eu creo que é o que dou ese salto a ser un territorio gastronómico. E creo que axudaron tamén eventos de primeiro nivel que foron chegando ao territorio, sobre todo a provincia da Coruña, e que tamén axudaron a destacar ese labor que está facendo o sector. Claro, e a che preguntar quen tirou máis, quizáis, se o sector privado ou as administracións, ou quizáis o conxunto? Sin ánimo de pelotear, teño aquí diante o Clúster, o Especo, a Gavi, a un montón de persoas do sector, pero eu creo que sempre é o sector que máis tira. Primeiro, porque unha administración pública que hai que romper unha lanza. Estamos, creo que tanto Turismo de Galicia como o resto das administracións locais estamos axudando a facer turismo, a poñer o foco en Galicia e a atraer cada vez máis persoas, pero o sector privado fai algo que é moi importante, que é arriscar o seu diñeiro. Cando falamos de arriscar diñeiro en un sector como é no gastronómico, non estamos falando de calquera cousa. Durante moitos anos vimos como se desertizaba a economía rural e houve, en cambio, moitísima xente que seguiu querendo apostar por cada día erguerse e empezar a producir alimentos como fixeran seus pais e seus avós. Todo iso pois demostra unha fe inquebrantable, pero tamén un compromiso co territorio e con seguir xerando economía moi grande, tanto na costa como no interior, non? Eu creo que o sector privado, a todos os niveles da cadea de valor do turismo, fixo unha aposta moi grande. Eu creo que os que traballamos na administración, cal sexa a administración, sempre poñemos un pouco de bandeira ese esforzo que leva feito un sector, antes decía o director de Turismo de Galicia, que nos costou traballo facer creer que podíamos ser algo dentro do turismo de España. Eu creo que eso conseguiuse tamén porque houve persoas dentro dos sectores que forman parte da cadea que tiñan unha aposta decidida en conseguir ese objetivo. Persoas, sempre as persoas. Cando falamos de potencia gastronómica solemos pensar en restaurantes, pero aquí en Galicia obviamente hai produtores, hai pescadores, hai bodegas, hai mercados, hai territorio. Onde está realmente a fortaleza gastronómica de Galicia? Eu creo que se perdemos a identidade do produto, pois dificilmente podemos ser un territorio gastronómico. Eu creo que a fortaleza está aí
as persoas que traballamos co sector vemos como cada vez se fan as cousas mellores. Estamos comprobando unha dinámica que por ahora é algo moi incipiente, pero que eu agardo que ao longo dos próximos anos se vexa con máis rotundidade no panorama, como xente que pasa por a universidade para formarse en cousas moi diferentes, como o dereito, como a economía, calquer tipo de diplomatura ou licenciatura. Non se sabe moi ben por qué, chega un momento en que algo, un interruptor salta no seu cerebro e volve a vista ao medio rural, empeza a producir xa con outros estándares, xa prestándolle moita máis atención seguramente ao packaging, á estrategia de mercado e todo iso, e iso consigue que realmente pois, se empeza a falar de gastronomía. Todo iso envolve algo que acabas de decirte que é moi importante, non? O produto, se non o traballamos ben, ao final, ao mellor non temos o impacto que buscamos no sector. Pero xa digo, sin sair desta cidade, as referencias gastronómicas que temos en esta mesma cidade son inmensas, interesantísimas. Eu conto unha anécdota que creo que o explica moi ben. Eu empecé a traballar nun evento de carácter estatal que se fai nesta cidade na primeira edición, no ano 2007, 2008, 2009, non recordo moi ben, e me tocábame ese traballo de poñer nun fogón a un cociñeiro galego da provincia da Coruña e a un cociñeiro que non era da provincia da Coruña, sobre todo de Cataluña. E había bastantes polémicas porque pensaban que non estábamos ao nivel para facer ese tipo de aposta. Hoxe por hoxe, eu creo que temos un elenco de tantísima calidade, sin sair desta cidade, que calquera cociñeiro de ámbito internacional, por moito prestixio que teña, cociñaría gustosamente con persoas que hoxe temos a sorte de ir aos seus restaurantes e disfrutar da súa cociña. E creo que esa maridaxe, nunca mellor dito, entre saber traballar igual de ben o produto que o traballaban nosos avós e nosas avoas, pero saber despois seguramente estructuralo ou convertilo nun plato de alta gastronomía é o que está facendo que eu creo que solo por vir a comer ou a cear a un restaurante da provincia da Coruña ou de Galicia, algúns deles merece a pena xa a viaxe, non? Ademais, de verdad, concordo totalmente. Volvendo ao produto, ao territorio, senten que esa cadea de valor está ben pagada ou todavía hai eslabóns que reciben menos do que aportan? Bueno, eu creo que aínda nos queda camiño. Eu creo que popularizar o produto e a calidade do noso produto é importante. O rato está, nós cando traballamos en enogastronomía nas campañas da provincia da Coruña, traballamos, hai unha pata posta ou un foco posto no mercado exterior, pero por outra banda na popularización do produto. Eu creo que a sociedade galega, a sociedade da provincia, aínda non somos conscientes do valor que ten a nosa gastronomía, do noso produto gastronómico. E creo que a veces buscamos referencias externas cando realmente a calidade está aquí. E creo que temos unha calidade que ademais ten unha razón calidade-prezo moi competitiva. Eu creo que temos a grande sorte de ter uns produtos de altísima calidade que en outros países e incluso en outros continentes se pagan moito mellor do que, por sorte, pagamos aínda aquí. Eu creo que hai partes da cadea de valor, sobre todo a parte máis esforzada, que é a que se levanta para traballar a terra ou para ir a coller o peixe ao mar ou para marisquear nas rías. Esa parte é ainda a parte máis débil dos selos que conforman esa cadea. Eu creo que aí é onde debemos tamén de alguma maneira poñer o foco para intentar axudar, porque tamén son persoas que están moi expostas ao clima, aos mercados, a moitas casuísticas que poden alterar tamén o seu produto, non? Eu creo que por aí temos que axudar un poquinho máis. Que temos unha materia prima extraordinaria, non hai dúbida ninguna. Cal é o reto agora? Producir mellor ou contalo mellor? Eu creo que sempre está en contalo mellor. Estamos acostumados Nós, ademais, somos moi autocríticos. Somos unha sociedade que tende moito a autoflagelarse. Eu creo que temos un produto de altísima calidade. Seguramente non temos grandes producións. Pásanos moito no mundo do viño na provincia da Coruña con dúas IXPs que producen moi poucas botellas. Pero eu creo que producir pouca cantidade non está reñido con
a alta calidade e rentabilidade. Eu creo que a cuestión está en transformar eso en un produto, envolvelo ben. Hai culturas que envolven moi ben o pouco que teñen, e que lle dan moitísimo valor e que xeneran dinámicas económicas moi positivas. Nós temos a sorte e a desgraza ao mesmo tempo de que temos unha terra tan rica que produce tal diversidade de produtos de altísima calidade de todas que moitas veces non somos conscientes do valor que ten todo iso. Eu creo que en tomar consciencia, en darlle o valor ao produto que temos e buscar os mercados axeitados para que eses produtos ocasionen ou teñan un retorno positivo para o emprego, para a economía, sobre todo no medio rural, que antes falaba tamén o director de que o que se está facendo está generando dinámicas positivas para o medio rural e inhabitado. Eu en Madrid, cando recollía ese premio, falaba, a xente miraba con cara rara, sobre todo a xente de Aragón e Castela e León, que nós temos na nosa provincia, sin ser o resto de Galicia, temos máis de 10.500 núcleos de población. 10.500 núcleos de población, donde, afortunadamente, hai vida e vida productiva. E 956 kilómetros de costa. Máis costa que Portugal, se estiramos como un fío, máis costa que Portugal de punta a punta. Decía o Pablo antes, sí. Todo iso é unha riqueza enorme, non? Entón, eu creo que se somos capaces de manter unha estrategia correcta, a colaboración que existe entre o público privado e as diferentes administracións, pois evidentemente non importa tanto a cantidade como saber vendelo e que eso teña o retorno que todos e todas buscamos, non? E entendo, ou eu creo que sí, pero quero saber a súa opinión, si pode a gastronomía converterse nun dos grandes activos para atraer turismo a Galicia, ou si xa o é. Eu creo que xa o é. Vou intentar decir, porque antes falaba Merelles de 4 motivacións que son as que máis pesan nas estadísticas. Eu creo que todo o que fai o que fai impepinablemente sí ou sí unha turista ou un turista sempre é dormir e comer. Entón, esas dúas cousas, un turista, se collemos o que di a Organización Mundial do Turismo co que é un turista, que é calquera persoa que pernocta nun territorio, pois esa persoa que pernocta seguramente pernocta e come, e almorza, bueno, evidentemente o retorno que temos nas nosas campañas sobre a gastronomía é impresionante. Eu creo que o sector do viño está nos dando grandes alegrías, creo que o sector da restauración está nos dando grandes alegrías, e nós o que comprobamos cada vez que saímos afora é que moita xente o que nos di que ganas teño de ir a Galicia a comer ou a disfrutar de, e sempre ten algo que ver coa calidade do aloxativo que temos, cada vez con máis calidade, e sobre todo tamén coa calidade da oferta gastronómica, que a xente considera que ten unha calidade que en outros sitios é moi difícil encontrar tanto produto, tanta diversidade e tanta calidade. E, ademais, temos unha fortuna enorme que aínda conservamos as 4 estacións. E a gastronomía estacional sigue sendo un produto ao alcance de moi poucos territorios. Aquí podes vivir en primavera, en verán, en outono, en inverno, comprobar que temos oferta diferente nas 4 estacións, e encima temos, como estou insistindo no tema, pero pareceme interesante facelo, temos xente que cada vez trata mellor o produto para que, sexa cal sexa a estación, teñamos unha oferta á altura de calquera oferta mundial. E que tipo de turismo de gastronomía quere Galicia? De volumen ou de valor? É sempre de valor. Eu creo que a nos acompañannos xóvenes empresarios e empresarias que non teñen producións enormes, pero que o que teñen ten un valor espectacular. Primeiro, porque se fai prácticamente como se fixo sempre, un produto de artesanía alimentaria, pero ademais donde se mima até o último detalle. E sobre todo temos unha terra que, como decía antes, é capaz de producir en algúns casos moito, pero en algúns casos pouco, pero un valor engadido enorme, non? E eu creo que aí está tamén un pouco o que da cuestión. Seguramente eu procuro contar moitas anécdotas porque se entende mellor. Nun foro gastronómico de Cataluña, no paseillo de administracións, despois de rematar, a consellera de Turismo de Baleares díxome, por favor, quero volver ao teu stand que quero falar co sumiller. Efectivamente, fomos falar co sumiller e decía ao sumiller, necesito 2000 botellas deste viño. E decía, imposible. Seguramente nós non teñamos para abastecer un mercado enorme, pero sí para darlle ao mercado
que busquemos que ese mercado que seguramente dá moito máis importancia a calidade do produto que a cantidade. Se buscamos ben ese mercado, pois vamos a darlle moitas alegrías á xente que se dedica a producir eses alimentos. Por lo tanto, eu creo que o quiz está un poquinho no valor do produto, non na cantidade. Hai exemplos de proxectos empresariais que se estableceran aquí en Galicia por ese binomio territorio-gastronomía? Sí, bueno, eu acabo de visitar esta semana, acompañado do alcalde de Boqueixón, unha empresa de turismo enogastronómico que, de alguma maneira, o que complementa é aloxativo con adega e con visita enolóxica. Mi cerca ten algún restaurante tamén de altísimo nivel. Eu creo que sí, xa hai apostas no territorio e cada vez vense con máis frecuencia. E logo, creo que aquí, aproveitando tamén que hai xente que está en ese sector, aquí o turismo máis, ese turismo que de alguma maneira temos que tratar dunha maneira especial e que busca tamén esa expresión da calidade no territorio, está facendo tamén que algún tipoloxía de negocio moito máis reservado a un perfil de público non tan de masa, senón de nicho, pero que é capaz de producir un alto valor e retorno e incluso retroalimentar outras visitas de cara ao futuro, pois a nos resulta moi interesante. E creo que está habendo, eu creo que apostas e iniciativas empresariais que de alguma maneira complementan territorio e turismo que están dando xa bons resultados e que van a dar moito máis no futuro, non? Vamos a rematar cunha visión de futuro. Se dentro de 10 anos Galicia, para que Galicia fose recoñecida como unha das grandes rexións gastronómicas de Europa, que tería que pasar? Eu creo que xa está pasando. Estamos, de alguma maneira, formando grandes profesionais nas nosas escolas de hostelería e eu creo que ao mellor o que ten que pasar é que desbotemos esa idea de que o medio rural productivo é un oficio de segunda categoría. Prácticamente todo o mundo quere ir a oficios universitarios ou a traballos que precisan unha universidade para formarse. Eu creo que se incorporamos tecido productivo de valor no medio rural, primeiro loitaremos contra a desertización, pero seguramente nos aseguraremos que no futuro teñamos unha gastronomía, unha enogastronomía de primeiro nivel, porque xa estamos tendo. O importante é que non desapareza, non? Hai que conservala. Se dentro de 14 anos temos máis xente xoven dedicada a producir alimentos de altísima calidade, teremos un futuro gastronómico de primeiro nivel mundial, sin dúbida, non? Pois que así xexa, ademais eu estou convencida de que como persoas como a ti ou como a Merelles, que isto é máis doado de conseguir e que estamos no bo camiño. Moitísimas gracias, Xosé. Aplauso para él. Continuamos agora con Javier Gándara, que acompañado por Nani Arenas, especialista en turismo. Sí, ¿no? Las gafas. Bueno, Javier, a ver un momentito que pongo... Gracias por estar aquí, Javier. Gracias a todos los que nos estáis escuchando.